do libro de relatos Os escuros soños de Clío, o xudeo Xacobe. Fala o padre Heitor Joaquín Arraiz no seu relatorio crítico sobre supersticións, Coimbra 1723, do viaxe que realizou a Galicia poucos anos antes da data de aparición do libro citado, para conocer en persoa a un xudeo pontevedrés chamado Xacobe, sobre o que escoitara, sempre de labios de xente aparentemente responsable e digna de creto, que nacera e vivira nos tempos de Cristo. Era polo visto tal a cantidade de datos fidedignos que ofrecía o interesado e tan curiosas as cousas que contaba, que aínda os seus máis escépticos interlocutores acababan por rendirse diante da contundencia duns argumentos que, ao parecer, facían evidente o que decía, por máis que a razón se negara a aceptalo de bon grado. Foi entón Arraiz de Coimbra a Pontevedra para comprobar a falacia de canto escoitara, pondo especial coidado no secreto e na intención do seu viaxe, a fin de evitar que o tal Xacobe se puidera enterar de algún xeito, pois xuzgaba moi importante para o éxito do seu propósito que o encontro tivera lugar sin previo aviso e por sorpresa. Chegou o sabio vieito portugués a Pontevedra nos días amargos do despiadado ataque dos ingleses do brigadeiro Ormón, coa cidade aínda medio destripada e a xente acontecida polo feroz comportamento de aqueles salvaxes estranxeiros. Preguntando, chegou ao grande dos alfaiates onde vivía o xudeo referido, e ali mesmo deu, sentado nun pequeno banco de madeira á porta da casa, co cobizado home que buscaba. Observouno ben antes de dirixirlle a palabra e achou que era o xudeo Xacobe, persoa miúda de poucas carnes, case que amarelo de cor, pequeno, calvo e desdentado. Preguntoulle despois Frei Heitor pola súa gracia e non tivo resposta. Descabalgou entón para chegarse a el e ver de iniciar conversa, pero pese ao arte e a paciencia con que procedeu, non conseguiu facerlle abrir a boca para nada. Insistiu un pouco máis, sin traspasar en ningún intre os límites da educación e da prudencia. Pero o velliño ergueuse con xesto canso, recolleu o banco onde se sentaba e entrou na casa pechando amante e delicado a porta detrás de si. En vista da negativa, pensou Arraiz na conveniencia de cambiar de táctica e acordou meditar con tempo o camiño a seguir. Buscou posada no convento de San Francisco, onde o acolleron con agrado. Falou cos frades animadamente do seu país e da nova ciencia, pero sin explicarlles a razón do seu viaxe. Fixo as oracións canónicas do día e retirouse logo a descansar. Antes de caer no sono, matinou sereo nos pasos que debía dar para conseguir entrevistarse con Xacobe e despois quedou dormido. Ao día seguinte, unha vez cumpridas as obrigacións do seu estado e sin perda de tempo, saíu á percura do xudeu, ao que volveu a topar sentado á porta da casa, na mesma atitude tranquila e mansa do día anterior. Foise chegando el o frade sin lograr que o mirara, e cando se encontraba a menos de 2 metros, ergueuse novamente o vello, colleu o banquiño de madeira e meteuse outra vez dentro. Entón soubo xa o padre Heitor que Xacobe non falaría con el por moito que o intentara, pero aínda así, como para confirmalo ou probar por última vez a sorte, andiu hasta a porta e petou lixeiramente. Como esperaba, non recibiu resposta algunha. Voltou logo o padre portugués para o convento e decidiu confiarlle o seu propósito e o amargor do seu fracaso a un frade irmán. Respondeulle este que conocía ben a Xacobe e que podía estar seguro de que non conseguiría arrancarlle unha soia palabra, pois sabía xa tempo que andaba escarmentado. 80 anos atrás, en Hamburgo, sometérano a tortura por decir que el non era outro que Cartáfilo, agora bautizado Xacobe, aquel porteiro da casa de Pilatos que reempuxara a Cristo camiño da rúa para que saíra pronto ao seu suplicio e que quedara por esto condenado a agardar a volta del Señor hasta a fin do mundo. En Londres fora acantazado polo mesmo. En Roma solicitara ser recibido polo Papa dos cristianos e non gañara senón 2 fortes pancadas no pescozo
por parte dun cura grande e lambón que lle chamou impostor e falsario. En París, queimárano en 1314, e anque non morreu, saíu todo chamoscadiño do percance e con tantos doores que por primeira vez na súa vida buscou logo a imposible morte tirándose ao río. En Pontevedra, tivo algúns problemas cos frades de Santo Domingo que o investigaron e lle quixeron facer confesar que era un tramposo e un mentirán. De resultas do cal, saíu medio coxo dunha perna. Desde entón, Xacobe enmudeceu para todo o mundo, incluso para os amigos máis achegados, aos que se dirixía somente por señas. Pese a eso, o cariño dos veciños non sufriu unha amiga e contaba co respeto e o mimo de todos eles. Por outra parte, o seu comportamento foi sempre exemplar e xeneroso. Cando o estropicio dos ingleses deu mostras de gran valor e sentimentos nobres. No incendio das casas, meteuse entre o lume para salvar cousas, animales e xente. E na ponte do Burgo, fixo frente el sollo a un batallón inglés da Santa Alianza. Os soldados do cal fuxiron aterrorizados ao ver que despois de ser atravesado por máis de 100 espadas que lle entraron por todas as partes do corpo e despois de ser arcabuceado outras tantas veces, seguía vivo desafiando ao enemigo coa súa simple presencia. Escoitou Frei Héctor o relato do seu compañeiro con certo irónico escepticismo que este último, alma simple e sinxela, non chegou a advertir. Inquiriu a continuación o visitante se non podería contar coa súa apreciada mediación para conseguir unha entrevista con Xacobe, e respondeulle o frade galego que non, que prefería non exercer violencia moral sobre un home tan delicado e ao mesmo tempo tan firme como aquel. Pensou entón o portugués de que xeito tería que obrar para descubrir as falsedades de aquel refinado farsante, e despois de moito discurrir, xa cun proxecto concreto na cabeza, dirixiuse ao chou á apercura do que buscaba. Costoulle dar cun desalmado que se prestara ao ruín experimento, pero atopou por fin a un vergallán sin escrúpulos e bastante animal, acertadamente alcumado bicho polos veciños, e puxo en marcha o seu revirado plan. Aquela mesma noite, o tal bicho puido entrar, polo secreto e con arte, na casa do xudeu cando este estaba dormido. Achegouse ao zorro a súa cama, apalpou as escuras o breve corpo baixo a manta e cando soubo que o tiña a tiro seguro, empezou a subir e baixar o descomunal coitelo con furia hasta que lle meteu máis de 30 puñaladas. Ao día seguinte foi Frei Héctor ao Grande dos Alfayates para ver os resultados e non sin sorpresa atopou a Xacobe sentadiño no seu banco, silencioso e triste como sempre, sin sinal exterior de ter sufrido violencia. Cando o xudeo presentiu a non querida presencia do frade forasteiro, ergueuse e meteuse novamente dentro da casa. Sin emoción especial alguna, anque con certa curiosidade, voltou Frei Héctor ao convento. Fixo correr un par de recados e logo agardou tranquilamente. Aquela noite volveron a apuñalar a Xacobe, que ao día seguinte xa estaba outra vez sentado no banquiño. Trataron despois de afogalo con cabezales e con mantas, pero co mesmo terco resultado. E outro tanto ocurriu cando lle prenderon lume no xergón mentras dormía, cando lle deixaron caer unha enorme pedra enriba da cabeza desde un cabalo que pasaba, cando lle envenenaron a auga e cando lle meteron un espantoso alacrán negro dentro dun zapato. Invariablemente, cada mañá aparecía o vello sentado no seu sitio, un amiga desmellorado e aínda máis triste, doente e descolorido, coa estampa de estar sufrindo de forma sobrehumana. Unha tarde, cismando en calquera cousa mala, pasou polo Grande dos Alfayates o frade portugués. Observou con atención a Xacobe, que se ergueu naquel intre, colleu o banco con grande esforzo e encamiñou os pasos cara á porta. O día estaba claro, e notábase na rúa un gran rebuldicio, moitas voces e berros de ledicia, xogar de nenos e movementos de mercado. Ninguén viu, a non ser Frei Héctor, que dos ollos do velliño baixaban un par de vaguas redondas correndo despaciosas e lentas polas enrugadas meixelas abaixo.
Había xa 3 longas noites que Xacobe lle viña pedindo a Deus unha morte reparadora. Tan canso estaba xa de padecer e de sufrir. Apareceulle por fin Cristo crucificado para decirlle que comprendía a súa desesperación, somente justificable pola enormidade de aquel vello pecado cometido, pero que desgraciadamente para él e para os moitos que o querían, a morte non lle chegaría hasta o día do xuicio final. Aceptou Xacobe resignado a divina vontade, pero quixo mostrar os centos de cicatrices que ao longo dos séculos lle foron castigando cada pulgada da pel do seu corpo, facendo especial insistencia nas derradeiras. Apiadouse entón el Señor diante de tantos e longos sofrementos, e tremendo de indignación e de cólera, díxolle que aquela mesma noite iba a precipitar por fin os astros sobre a terra, e que deste xeito recibirían castigo todos os culpables, ao paso que remataba dunha vez para sempre aquel seu terrible padecer. Cando ao día seguinte, camiño xa de Portugal, pasou Freieitor Xoaquín Arraiz derrotado polo grande dos alfaiates, ignoraba aínda que se os seus duros ollos podían contemplar a fermosura transparente do aire da limpa mañá que se estrenaba, yo debía a paciencia e a bondade de aquel velliño pequeno e seco, que xusto naquel intre se estaba erguendo para entrar na casa, co seu banquiño na man.